e que non sea un día solo para un día, sino que debería ser debería ser todos os días, más que nada porque estamos en Galicia e ese é o noso idioma e cada palabra que se perde perdese un pouquinho da alma galega, non? Vamos a rematar e vadenme facer todos un favor de ir con un coriño que se montou cos grupos de segundo e terceiro de ESO e os que non sodes de segundo, que sodes de cuarto, de primeiro, acompañade con eles e vamos a cantar o noso himno, o himno galego, o himno de Condal, o himno que escribiu para todos nós hai máis de un século. A mão no corazón. E se vos poñedes en pé, pois moito millón. Sabedes todos o himno, verdad? Subirme. Non caerei, non. Eu si, vos. Todos cantando peito e silencio,